Ola, que tal? Moi boas e moi benvidos un día máis a Orixe e Calidade, o programa que tamén en Xoves Santo leva ata as súas casas toda a actualidade do sector vitivinícola das Rías Baixas. Estamos a piques de comezar este novo programa, pero antes, como sempre, facemos unha pequena pausa para ir coa cabeceira. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro Macherato, un albariño saboroso e sorprendente. Euvicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Ridomil Gol MZ funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o funxicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Brotes de máis de 15 centímetros, temperaturas elevadas e humidade. Estas son as condicións perfectas as que se están a dar para que comece a proliferar o fungo do mildiu. De feito, xa apareceron as primeiras manchas nalgunhas parcelas. Por iso, os técnicos de campo recomendan comezar cos tratamentos fitosanitarios. Aunque tuvemos un retroceso por esta baixón de temperaturas, realmente pois estamos... En general, pois hai brotes en torno entre 15, 25 ou incluso 30 centímetros. Estamos en ese estado de racimos visibles, o cual por xa é interesante, aunque está un pouco frenado pola temperatura, pero bueno, sí que xa se poden ver os racimos, non? Que levamos un adianto, por eso, se non fora por este cambio, pois seguramente o adianto sería superior, non? Levamos un adianto con respecto a outros anos, parece que cada ano vamos adiantando máis, pero bueno, eu creo que esperemos que non pase nada raro, porque ainda estamos en principio de primavera, poden ocorrer moitas cousas, sobre todo a nivel de granizadas, heladas, etc. Esperemos que eso non ocorra, pero bueno, sí que temos un adianto vegetativo. As baixas de temperatura, pois agora mesmo non son boas, non? Porque unha vez que hai vegetación, calquer baixón de temperatura ou incluso un pouco máis en extremo sí que pode afectar xa a produción, afectando incluso a punta do brote, que é onde se está desarrollando ahora mellor parte de último racimo, etc. Con respecto ás chuvias, pois realmente facían falta. As chuvias levamos un ano moi seco, o cual realmente a agua non podemos dicir que viñera mal. Eu creo que a agua vai favorecer un pouquiño o que van ser os meses posteriores, o cual creo que a agua veu estupendamente. Sí que unha granizada realmente non fixo daños, non? Por exemplo, nesta parcela sí que pode haber as primeiras follas que se ven agora que están un pouco dañadas, sí un pouquiño rotas, pero bueno, non creo que afectara eso. Esa folla pois, é a primeira,
vai quedar un pouco dañada, pero non lle afecta porque o brote se levou igual moi rápido. Francamente non había masa foliar suficiente para que causara un daño. O sea que ao ser pouquiñas follas, pois algunha que lle pudo tocar, o sea que creo que en principio non hai nada afectado. Sí, o mildio, sí, efectivamente, a partir de 15 centímetros, xa con humedade que temos, con temperaturas altas que tamén temos, sí que o mildio xa está aí, somos unha terra de mildio, entonces sí que está aí. En esta parcela sí que xa se dou un tratamento preventivo e supoño que para a final da Semana Santa, pois se o tempo non o permite, pois faremos outro, non? Manchas de mildio eu aquí ainda non vin, pero sí que en algunhas parcelas ou incluso nas cepas máis novas que están a ras do solo, sí que pode aparecer unha mancha de mildio, unha primaria, porque sí que condicións sí que xa as houbo. É recomendable tratar a partir de brotes de centímetros, é recomendable xa facer un tratamento preventivo, añadíndolle mojante para que quede mellor pegado á folla ou produto, porque as follas novas pois teñen unha especie de pelusa que fai que sea moi reveladizo o produto. Entón, con un pouco de mojante por supuesto, un antimildio preventivo, pois creo que é suficiente para xa ir un pouco entrando en campaña e preparando esas máquinas, creo que xa a partir de centímetros había que dar xa un tratamento preventivo. Pois o solo tamén, hai que, hasta ahora pois non se tocou a nada, e a partir de agora pois ven o que é a limpieza da parcela, non? Ou ben fresar ou ben desbrozar, e sobre todo as cepas máis novas, as máis pequenas, pois cavalas ao redor para que esa vegetación non permita que lle reste nutrientes e aparte que lle dé a luz o máximo posible e que non compita con elas no crecemento. A vegetación durante o ano estival despois igual non é tan preocupante que teña máis ou menos, pero sin este comenzo sí que é importante que esta erva que xa leva uns meses, que pasou o inverno, pois agora que sí eliminar toda esta erva para que os abonados incluso que apliquemos pois vayan quedando enterrados e vayan incorporando eses abonados, e sobre todo que faciliten o paso para outras tareas, non? Que a poda verde que xa estamos realizando, sacar chupón, sobre todo en cepas novas, etc. Para mí é o momento ese de dar cepas que teñen 3 anos, 2 anos, e pois sacar esos chupóns, deixando solamente os 2, 3 da punta para poder facer unha poda de formación correcta. Cousas que temos que ter en conta, por exemplo, todas aquelas persoas, como tamén é o caso desta parcela, que non queremos dar insecticidas, pois sí que xa colocamos as feromonas para a lucha controlada a nivel de feromonas, non? O que chama a confusión sexual. Entonces esos difusores pois xa hai que colocalos. De feito, xa a semana pasada xa os colocamos e entón aquelas parcelas que non todas as parcelas valen para colocar confusión porque teñen que ser un mínimo de 4 hectáreas en un coto que non hai viñedos ao redor, entón que permita facer esa lucha máis natural en frente aos insecticidas. Contra o tempo non podemos facer nada, pero bueno, sí estar atento aos tratamentos, a eses cambios de calor-agua que fan que o mildio este na súa salsa, entonces nestes primeiros brotes e sobre todo nas primeiras manchas é moi importante, pois eso, a nivel preventivo, para evitar despois andar perseguindo durante todo o ano o que é o mildio, que nos fai que incluso gastemos máis produtos fitosanitarios do necesario, non? Entón, creo que o control preventivo agora mesmo é o máis interesante. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Máis información na nosa web. Máis de 100 persoas estánse a apaixonar co viño esta Semana Santa en Cambados. O Museo do Viño está a acoller este ciclo de catas de diferentes adegas de Rías Baixas que, por unha banda, busca achegar o mundo vitivinícola a persoas non profesionais deste eido e, pola outra, a encher de contido o propio museo.
Máis dun centenar de persoas deixaránse apaixonar polo viño de Rías Baixas. O Museo do Viño de Cambados xa acolle o ciclo de catas que busca ser unha oferta máis para esta Semana Santa. A ver, no Turismo Rías Baixas somos, digamos, un equipo que o que pretendemos é poñer en valor o viño e sobre todo a nosa zona, non? Temos un patrimonio tanto etnolóxico, cultural e gastronómico tremendo, entonces nós o que queremos é poñelo en valor. E como digo, somos un equipo que estamos xa traballando coas adegas de aquí e facendo unhas pequenas catas, tanto en locales privados como Rebeife Fiñanse, etc. Entonces, o que vimos foi un potencial en este museo pois enorme. E nada, entonces o que quixemos foi ofrecerlle ao Concello a posibilidade de traer as nosas catas aquí, eles encantados porque revitalizan este espacio e nós tamén encantados de iniciativa. A acollida do ciclo está a ser todo un éxito. Un dos seus obxectivos é achegar o mundo do viño a persoas non profesionais, ofrecéndolles unha panorámica polo traballo que se está a facer na denominación de orixe. Que abarcamos desde, digamos, a adega máis grande xunto con Salnesur e Pacolola, como pode ser a de Martín Codas, hasta o que ti me dís, non? Son uns pequenos proxectos de María, enóloga de Don Olegario con outras compañeiras que pretenden facer algo como así como o empoderamento femenino no viño e nada, sí, nós con estas catas abarcamos, digamos, todo o que se está a desenvolver na DEO. Martín Codax, Terra de Asorei e Don Olegario xa pasaron pola sala habilitada nas instalacións do museo. A cooperativa de Vilariño foi a encargada da estrea destas catas. Nos parece moi interesante, sobre todo, aparte de que nos conozcan, sobre todo siempre conocen más algún tipo de vino, pero que conozcan todo lo que se está haciendo, las diferentes cosas que se están haciendo, que no quedarse solo, ¿no? Pues en un albariño, sino hay muchas más posibilidades y sobre todo pues para nosotros es una gran oportunidad de oír opiniones, ¿no? De saber realmente lo que opina la gente de nuestros vinos, de lo que ven que se podría mejorar o que lo que les gusta, lo que no les gusta, para ir evolucionando, ¿no? También un poco en la tendencia de lo que la gente realmente quiere o le gusta. Na sesión, o seu enólogo guiou os asistentes por diferentes elaboracións, explicándolles as principais características e os distintos procesos que se seguen para conseguir o amplo abano de resultados. Vamos a catar un poco las diferentes elaboraciones que hacemos con el albariño, sobre todo diferentes estilos para ver y comparar un poco la versatilidad de lo que es la variedad albariño con diferentes elaboraciones, ¿no? Vamos a catar el Martín Codas, que sería un vino joven, después vamos a catar un vino con crianza sobre Elías, vamos a catar también un vino con crianza en madera y después vamos a acabar con un Galaecia, que es un vendimia tardía con botrytis noble. Y después también vamos a rematar todo con lo que sería el espumoso de Martín Codas. Es una panorámica y sobre todo para comparar y ver las diferentes posibilidades que nos da el albariño para elaborar diferentes tipos de vino. Ademais de presentar dun xeito máis accesible ao mundo vitivinícola, o ciclo Apaixónate co viño tamén é o primeiro paso para conseguir o obxectivo que persegue o Concello Cambadés, revitalizar o Museo do Viño e enchelo de contido. E a idea é esa de revitalizar o Museo do Viño, poñelo en valor, poñelo a disposición do sector, a disposición das adegas de Cambados e da comarca do Salnés, e temos aquí un espacio magnífico para facer xeocookings, catas. Concretamente este espacio nunca se había utilizado para estas actividades e o que estamos facendo é que convertindo o museo en un edificio operativo, funcional e darlle uso durante todo o ano. Temos unhas infraestructuras increíbles que ata o momento estaban moi infrautilizadas. Precisamente este obxectivo recóllese no Plan Estratégico de Enoturismo 2019-2023, presentado a principios de ano pola súa Concellería. Segundo a Val, a intención é poñer en valor os recursos e as instalacións do museo que se atopan en perfecto estado. Tamén poñelo a disposición das adegas da contorna. Tuvemos que facer algunha pequena mellora operativa funcional, habilitar aquí un par de accesos tanto a esta sala como tamén vamos a habilitar próximamente un acceso á sala de formación, á sala de prensa, e o obxectivo é eso, contactar coas adegas e poñelo a disposición e a servicio delas pois para organizar showcookings, visitas con clientes, con importadores, exportadores ou presentación, por exemplo, da nova añada. As adegas cando no mes de maio, xuño lanzan os novos viños ou cando, por exemplo, lanzan unha nova marca ou unha nova etiqueta, pois que teñan aquí un edificio a disposición deles para facer presentacións e para que teñan tamén ese impacto mediático que se merecen. Entón, bueno, pois ese é o gran obxectivo. Esta non é a única medida que tomará o Executivo para revitalizar o Museo do Viño. Están a traballar ademais para actualizar os contidos expositivos. Estamos pendientes ahora
pois de actualizar contenidos nas diferentes salas. Estamos cun proxecto novo, interesante, é un proxecto que, bueno, que a corto plazo iremos dando pasos progresivamente, pero o objetivo é eso, é dicir, actualizar o Museo do Viño con novos contenidos e, sobre todo, adaptalo ás novas tecnoloxías. Habíamos xa anunciado algo en semanas anteriores de que estamos pois, co desarrollo dunha aplicación para móviles. Bueno, pois a liña do futuro vai por ese lado, non? É dicir, tamén que o museo este interrelacionado coas novas tecnoloxías, e en eso estamos traballando. O ciclo continuará ata o domingo. Pola sala habilitada no Museo do Viño pasarán Paco y Lola, Lagar de Costa, El Secreto de Candela, Just Be Wines e Anónimas Viticultoras. A participación é gratuita. Os interesados só teñen que inscribirse na Oficina de Turismo de Cambados. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro Macherato, un albariño saboroso e sorprendente. Euvicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A Ruta do Viño dá a coñecer tamén a súa oferta aos prescriptores e guías turísticos da provincia de Pontevedra. Hai uns días organizaron un percorrido de visitas a diferentes adegas de Rías Baixas. Precisamente o que buscan é que eles coñezan o produto de primeira man para despois poder trasladalo aos visitantes. Amosar os encantos da Ruta do Viño Rías Baixas aos prescriptores autóctonos. Este foi o obxectivo da xornada que a asociación desenvolveu hai uns días no Salnés. 11 profesionais do sector turístico percorreron varias adegas e gozaron da variada oferta enoturística da contorna. Técnicos de oficinas de turismo de algunas de las zonas del Salnés, recepcionistas de diferentes tipos de hoteles, incluso personal de agencias de viajes, ¿no? La idea es que disfruten de una jornada completa por la Ruta del Vino Rías Baixas, viendo diferentes tipos de bodegas, pazos adicionales, jardines de camelias. La idea también es comer dentro de una bodega, pasar una jornada completa entre bodegas y viñedos y poder vivir de primera mano esa experiencia enoturística que disfruta el turista y que luego lo puedan recomendar, ¿no? A asociación preparou un percorrido variado para amosar os prescriptores autóctonos a súa oferta enoturística. No solo son de Pontevedra, sino también del centro de Vigo y de la zona también de Sanxenxo, El Grove. Nos parecía muy interesante que la gente de aquí, que está rodeada de bodegas, a veces no tiene, sí que tiene conocimiento de bodegas, pero a lo mejor no las ha visitado, ¿no? Directamente. O se ha visitado una, pero se ha quedado con una única imagen, y la verdad es que al haber un abanico tan amplio de tipologías de bodegas que ubicadas en diferentes estructuras, en pazos tradicionales, en bodegas más modernas, yo creo que es muy importante que lo vivan de primera mano para luego lo que hablábamos, ¿no? Luego prescribir esa experiencia y recomendar a la gente que se convierta en un enoturista. Visitas a adegas e xardíns, catas e incluso un almorzo foron algunhas das actividades das que puideron gozar estes prescriptores e que a xornada serviu para presentarlles unha panorámica das diferentes ofertas que se presentan nos establecementos asociados á ruta. Hemos estado en una bodega más tradicional, más pequeña, Lagar de Besada, donde nos hemos centrado en productos derivados del albariño, temas de jabones, temas de cremas, incluso espumoso. Ahora nos encontramos en el Pazo de Fefiñáns, en la bodega Gilar
Armada, que nos centraremos más en tema de destilería, de jardines y bosque. Remataremos esta mañana con una comida en Gran Bazán, hablando de esa remodelación que ha sufrido la bodega y cómo es ese proyecto nuevo no turístico que tienen, y ya el colofón final será la visita a Quinteiro da Cruz, donde habrá una ceremonia muy interesante en torno al té y también hablará de esa plantación de té de camelias. O obxectivo é reforzar o coñecemento que os prescriptores teñen da oferta enoturística para poder trasladala da mellor forma aos turistas. Un dos produtos máis solicitados polo turista, sobre todo en tempada alta, onde que se este disponible durante todo o ano, é visitar as bodegas, porque claro, moitas veces sonalle de haber visto no supermercado ou en campañas turísticas, pois Rías Baixas, tal, e moitas veces teñen descoñecemento do que significa, bueno, ter un mellor entendemento deste tipo de produtos axuda a explicarlo mellor ou transmitir esta información ao turista para que non se faga el un lío e pode disfrutar un pouco mellor da experiencia que é, pois eso, visitar unha bodega, neste caso un complemento como pode ser o Pazo de Fiñáns. Segundo estes expertos, nos últimos tempos notaron un incremento da demanda deste tipo de oferta. Moita xente xa coñece, por exemplo, os distintivos panfletos da Ruta do Viño de Rías Baixas, que os temos normalmente ao alcance do público, pois sí que os coñecen. Se ben é certo que hai está moi centrado na zona do Salnés, a zona de Condado, Rosal, Paradante e demais están un pouco máis desapercibidas, vamos a decir, pero bueno, sí que polo menos sabes que a xente ten certa apreciación do produto. Nos plans da ruta tamén figura reforzar a súa presenza como opción para os visitantes galegos, un obxectivo para o que recoñecen que aínda queda moito por facer. Sendo sincero, diría que máis o turista nacional, o sea, fora de Galicia, o galego, por norma xeral, xa ten a súa propia información, só é coñecer o que ten no seu alcance. Por norma xeral, xa lle digo, principalmente o nacional e, bueno, tamén os estranxeiros que se empezan a vir un pouco máis, que se veñen xa prácticamente especificamente por ese tipo de cousas. Te veñen e xa te din, mira, eu viño, o sea, sei que existe esto. Yo creo que todavía hay mucho trabajo que hacer. Cuando consigamos que cualquier invitado que venga de fuera de Galicia, lo primero que hagamos, además de invitarles a comer una buena marisqueda o algún producto gallego, es llevarles a visitar una bodega, yo creo que lo habremos conseguido, ¿no? Todavía hay mucho trabajo de campo en animar a la gente a que los propios de aquí, de Cambados o del centro de Pontevedra o de Meaño, el fin de semana se conviertan en enoturistas en su propio territorio, ¿no? Sobre todo porque, bueno, pues es un patrimonio muy importante que tenemos y yo creo que todos deberíamos haber pasado por la experiencia de visitar una bodega. E ata aquí chegou o noso Orixe e Calidade desta semana. Como sempre, lle recordamos que voltamos o vindeiro xoves con máis actualidade do sector vitivinícola das Rías Baixas. Que pasen unha feliz Semana Santa. Ridomil Gol MZ fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o fungicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro macherato, un albariño saboroso e sorprendente. Euvicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon.
Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.